Ola, somos María Elena de primeiro de bacharelato e hoxe imos realizar dous experimentos con flores, unhas naturais e outras de papel, para comprobar o proceso de capilaridade. Para o primeiro precisamos flores, neste caso craveis blancos, colorantes alimentarios, auga, un vaso precipitado para cada unha e unha variña para remover. Temos varios dos vasos de precipitado con auga con diferentes colorantes alimenticios e que cortamos o talo das flores a metade cun cúter. Deixamos dentro reposar 24 horas e estas soltan auga e os pétalos ponse a mesma cor que a auga. Isto ocorre polo proceso de capilaridade, como xa explicamos, ao absorber a flor a auga do vaso. Entón, ao chegar aos pétalos, cambia a súa cor. Agora imos facer mediante o mesmo proceso como flores de papel dobradas, abren outra vez os seus pétalos ao metelas en auga. Precisamos flores de papel, unha cubeta e auga. Temos que doblar a flor desta maneira, os pétalos cara adentro, e colocala sen que se afunda no auga. O papel, que está formado por fibras de celulosa, absorben a auga, o que provoca que estas engrosese e volvense a enderezar, dando á flor a súa apariencia natural.